A marcha do torneo Arousa Fútbol 7 vai máis alá do ámbito deportivo e consideran que é un asunto político, tal e como sinalou en rolda de prensa a voceira do Goberno, Tania García, quen ademais lle plantexou unha pregunta ao delegado da Xunta, Cores Tourís. E pido que, por favor, o señor Cores Tourís se pronuncie públicamente, porque entendo que as axendas dos representantes políticos teñen que ser públicas e as xuntanzas que se celebran nos edificios administrativos da Xunta de Galicia tamén teñen que ser públicas. Entón, queremos saber quen do Partido Popular promove esa xuntanza, como ben dixen, nun edificio administrativo da Xunta en Pontevedra, quen asiste a esa xuntanza. E, dende logo, se o señor Cores Tourís non o di, é porque ten algo que agochar. E se non o di porque non o sabe, dende logo, cando menos, tiña que facercho mirar. García ademais tildou de vergoñenta a actitude que o seu xuízo está tendo o Partido Popular da Vila en canto a este asunto. Nos parece, cando menos, ademais, a postura do Partido Popular de local vergonzante. Intentar sacar rédito político de algo que promove o propio Partido Popular en contra dos intereses de Vilagarcía nos parece que é unha falta de respeto a Vilagarcía como tal. Porque ou ben o Partido Popular do resto da provincia ningunea o Partido Popular de Vilagarcía, ou ben eles tamén están implicados e conta coa súa absoluta connivencia. Ademais, tanto o edil de Deportes como a voceira do Goberno recoñeceron a importancia do evento para Vilagarcía e abren a porta que o torneo aínda se poida celebrar en Vilagarcía. Claro, o primeiro interesado que o Arousa Fútbol 7 siga en Vilagarcía é o Goberno municipal. E que para iso vai a poñer a súa disposición todos os medios económicos e materiais dos que ningunha outra organización deportiva goza na nosa cidade. Na nosa cidade as portas están sempre abertas para sair, para volver a entrar ou incluso coa mesma liberdade finalmente non sair. Os dous edis sinalan que aínda non teñen coñecemento de cales son as causas da marcha do torneo, se tal como afirman dende a organización non son económicas.